acompáñame a recoller as 7 ervas de San Xoán. Unha delas, o fiuncho, esta que temos por aquí, son como uns peliños moi característicos, un olor a anís, así que é bastante fácil de recoñecer e difícil de confundir. Ten moitas propiedades medicinais, digestiva, antiespasmódica, antiinflamatoria, diurética, ofrece protección, purifica a enerxía, favorece a claridade mental e fortalece a vontade e a coraxe. A malva é moi doada tamén de atopar e, sobre todo, destaca dela o seu poder cicatrizante e tamén os seus usos ginecolóxicos. Asociase moito á calma, a reconciliación amorosa, o descanso e a purificación emocional. Esta tamén consta de propiedades medicinais, aínda que é certo que pode resultar bastante tóxico. Resaltan de elas, sobre todo, as propiedades espirituais que están relacionadas con barridos e limpezas de fogar. Tamén é un símbolo de lume e transformación. De cuidado coas carrachas, que nelas hai moitas. O romero é super útil para a concentración, a memoria, por iso se asocia coa sabiduría e a claridade espiritual. E máis de ser unha das plantas máis empregadas para as limpezas profundas. Nas adaptacións máis modernas, a erva luisa tamén está metida como unha das 7 ervas de San Xoán, pero é certo que non é autóctona de aquí, polo tanto é un pouco difícil de conseguir salvo que a cultives, que non é o meu caso. Así que eu decidí sustituíla por menta, planta que se lle asemella moito a erva luisa porque tamén ten propiedades digestivas. Axuda a clarificar e abrir novos camiños e lle dar ese toque fresquiño á nosa auga de San Xoán, igual que a erva luisa. Cieito, aínda que pasa desapercibido porque estamos moi acostumadas a velas e aínda que pode ser venenoso, tamén consta de grandes propiedades. Moi especial aliado para o ocultamento e o sigilo, moi conectado coa sabiduría. E, por suposto, non pode faltar a planta reina deste ritual, a erva de San Xoán ou hipérico. É un potente antidepresivo natural, tamén cicatrizante, tamén é a planta solar por excelencia, portadora principal da boa sorte, do bo augurio, da protección do noso San Xoán. Moitas outras plantas tamén teñen poderes e propiedades increíbles porque a natureza é así de máxica. Sexan as plantas que sexan, desfrutade moito da vosa auga de San Xoán e desta noite tan máxica.